o seu pai, porque claro, pois cheo de orgullo veu como a súa nena pequeniña se converteu nunha muller feita e dereita. Isto foi unha publicación da rede social TikTok. E ollo, espiño, porque se converteu en algo auténticamente viral. E non me extraña, porque é que se nos ven aquí. Está arrasando, é maravilloso porque a de pita. Estas cousas, pois, ensínanos que rápido pasa a vida, pero tamén vivimos unha vida onde pasan moitas cousas. Veña, 8 case ás 8 da tarde. Isabela, moi boas tardes. Hola. Oi, Isabela, que lembranzas máis bonitas, pero tamén, oi, ti és a protagonista desas fotografías, pero tamén quero falar do outro protagonista, teu pai, afeccionado á fotografía, que foi facendo todas esas imaxes que xa quedan para a túa lembranza, Isabela. Sí, a verdad que sí. Meu pai sí que lle gusta un montón a fotografía. Eu teño a sorte de ter pois, imaxes desde que nacín hasta o día de hoxe. E a verdad que ter un recordo así é moi bonito. Que bollo tivo o teu pai, que bollo tivo Eugenio. Ti esperabas semellante repercusión desa publicación que, reiteramos, preciosa nas redes sociais? Porque a cousa é importante. Falamos pois, de milleiros e incluso millóns de reproduccións. Non, a verdad que non. Eso que nesa conta de TikTok levamos subindo vídeos pois, casi 4 anos desde que empezamos a carreira, pero sí que se nos fixera viral algún, pero nada, 200.000 ou 300.000 visitas, pero que isto chegou a uns niveles que non... Oi, Isabela, estou me fixando eu, polo que vexo, creo que é sempre a fotografía tirada sempre no mesmo lugar con esa porta de fondo, e creo que sempre o primeiro día da escola, do instituto, da universidade, non? Sí, sempre o primeiro día, xa se ve que, bueno, a cara de recién levantada na maioría deles, pero sí, o primeiro día. Falamos de que foi pois, viral a cousa, das emocións que nos despertan a nós, pero a ti, Isabela, cando ves esas fotografías, que ves que teu pai te retratou dende pequeniña, cando ves todo isto, ti que sintes? Jova, pois, eu sinto orgullosa de ter un recordo así tan bo, e sobre todo cando leía os comentarios, había un montón de xente, pois, como que lle daba incluso aínda máis valor, porque non tiveran oportunidade, por exemplo, de, bueno, que tiveran... Oye, Isabela, sabes que estás me dando un pouco de envexa porque é unha lembranza super bonita. Como cambiaches? Teño que dicir, non sei cantas fotografías son en total. Así tamén sabemos un pouco a túa idade. Cuidado. Sí, bueno, eu teño 21 e deben ser, pois, 19. 19 instantáneas. Bueno. Hasta hoxe. Pois, Isabela, de verdade, un bicazo para ti, para teu pai tamén por ter esta idea maravillosa, por transportarnos aí a melancolía, pero tamén a felicidade de que bonito pasa a vida. Que bonito. Grazas, Isabela. Moitas gracias. Veña, un bicazo. Un bicazo.